Chegou a hora. Marcho soa. Non podemos vivir todas as irmás e irmáns na casa. Tanto traballar e sufrir para ter un bolo de pan, unha cunca de leite e un anaco de torcillo. Canta xente ten marchado da aldea. Moita dela non volveu. Volverei eu? Que maldición nos acompaña o povo galego desde hai tantos séculos? Este vaise, aquel vaise, e todos se van. Galicia sen homes quedas que te poidan traballar, cantaba Rosalía. E Castelao, dixou Víctor, en Galiza non se pide nada, e dices, e ben certo. Fame, miseria e injustiza están a validar a nosa terra. Non podo esquecer a despedida de miña nai. Díxome chorando, que teñas boa viaxe, María, miña filla, tan nova e xa polo mundo adiante. Nese outro país coñecerás xente distinta, oirás outras falas, veñese as vaguas aos ollos ao recordar. Sintes o tren, aló, ao lonxe, xa teño o billete, destino ás terras da xente vasca. Irauden mendeko 70ko hamarkadaren hasiera. Norbaiten gogoetak Euskal Herriko herri batean. Azken urteotan gero eta jende gehiago heltzen da tren geltokira. Hizkeragatik nabaritzen da kanpoko bat dira. Batzuei ez diet ondo ulertzen. Beste hizkuntza erabiltzen dute eta kostatzen zaie gaztelaniaz azaltzea. Galizatik datoz, galegoak dira. Amamak esaten zuen gure inguruko fabriketara eta portuetara etorri zirela aspaldian. Aitak galego batzuk izan zituen adizkide, gerra garaian gure herria defendatu behar izan genuenean. Badirudi, gure herriko industriaren gehialdiari kaso egin eta hemen ditugula berriro. Ara, neska gazte bat maleta batekin kalean gorra doa. Zentro galegoa non dagoen galdetu idanean, konturatu naiz Galizako dela. No me da
Paso disputa morada. Triste la noche sin ti, non ero esperanza. Marzo ya que te vas a polvos restantes se cansa.
Adiós por sempre quizáis, digoches adiós chorando desde a beiriña do mar. Non me olvides, queridinha, si morro de soidas, tantas lenguas mar adentro miña casiña meu lar. Adiós ríos, adiós montes, adiós regatos pequenos, adiós vistas dos meus ollos, non sei cando nos veremos, non sei cando nos veremos.
Desde que cheguei aquí, casi todos os días lle escribía a miña nai, dábame a vida. Nesas cartas contáballe o moito que me costaba a facerme a esta nova vida. Non me estaba sendo nada doado. Traballaba de criada, vivía da Rubén, todo me era extraño. A cidade, as falas que sentía. Sí, porque ademais do castelán que obrigaba na escola da aldea, teño sentido outra moi distinta. Chámalle euskara, a lingua da xente vasca, prohibida tamén como a nosa. Por iso, moito me alegrei de coñecer a Pedrucho, galego emigrado como a mí. Ao de pouco casamos e xa sentí a grande ledicia de ser nai. A nena pusémoslle María do Carme, como a patrona da parroquia. Así e todo, tiña medo de como me traía a filla. Se fose na aldea, pensaba eu, todo sería máis doado, mas neste sitio tan lonxe, tan alleo. O que sí tiñamos decidido desde o primeiro día é que lle íamos falar galego. Xa que non podíamos vivir na Galiza, que polo menos vivise no noso idioma. Maria eta Pedrutxoren auzoko baten hitzak. Azken boladan, jende asko etortzen da kanpotik herriaretara lan egitera. Bueno, Mona eta ingurekoetara. Egia esan, Euskal Herri osona. Ez dakitenen euren herrietan baina hobe bizi diren. Lana bai, badaukate, baina bizi nola bizi diren. Ez dago etxe bizitzari guztiontzat. Leku batzuetan txagolak altxatzen dituzte gauez. Ostatuetan, gizonek jan eta lo egiten dute ohea partekatuz. Pisu bakaretan, bizpairu familia bizi dira elkarrekin. Ura, kale zikin eta kuiturritatik eraman behar da. Dutxa publikoetan, ilara luzeak ikus ditzakete. Eta Andreak? Andreak zenala bezarduratzen. Batzuk etxean itxita. Beste batzuk neskameak edo garbitzaileak dira. Hau guztia, gutxi batzuen euren patrikak bete ditzaten.
amigas desde que son pequenas. Está moi a gusto con elas. Sempre lle chamou a atención que falase galego e soubese bailar a muñeira e a xota. Pero Maseu non podemos agachar a nosa facenda. Sorpréndese tamén que anda aprendendo danzas vascas e de paso algunhas palabras en euskara. Este ano Carmen presentoulles a Chomi, a súa parella. Para a despedida, deixoulles unha sorpresa. Vai ser nai de unha nena e eu avoa. Xa lle escolleron o nome, Mire. Vexo a miña neta adormecendo anulada nas cántigas de Berce nos dous idiomas. Txomine lankide batekintzak, euskaltzalea da bera. Beste bietako jendea etzen gazezeneko lehen urteetan, ohikoa zen jatorri berdinekoekin bakarrik harremanak izatea. Orokorrean urruntzea eta mesfidantza handiak ziren bertako kulturarekiko. Etorkinen seme alabak ordea, gehiago nahasten ziren besteekin ikastetxeetan, aizialdeetan. Asko gure gizarteko mugimendu eta borroketan murgildu eta parte hartzen zuten. Denbora aurrera joan eta euskarazko hizkuntza eskatzen ari dira ikastetxeetan, garai hartako etorkinen bilobentzat. Harrigarria. Argi dago, Euskal Herriaren hizkuntza ere haien Espainetan entzuten denean, guztion herria sortzen ari gara.
Acude con Compostela a traballar de médica. Non leva moito tempo aquí, pero xa se apuntou na Escola de Idiomas para coñecer o euskara. Hoxe falamos do difícil que é ir facendo unha sociedade cada vez máis libre, o que costa aceptar a igualdade por riba de cores de pel, de orixe, de idioma, de xéneros. Saben ben elas que, se saes da norma, non é doado querer a que queres querer, nin ser como queres ser, pois estamos de acordo en que o camiño andado non é pouco, valía ser moito o que nos queda por facer. Deigarria da gure gizarteak hartu duen abiadura. Garaina hasia da, bai, baina zenbat gauza aldatu eta aldatzen ari diren guztia onerako. Hala ere, erronka handia dugu, batzuek onartzen izutelako. Adibidez, aspaldean hiru hizkuntza entzuten dituen gure herria, euskara, gaztelania, galegua. Gaur egun zaila da jakitea zenbat. Kontuko leku askotako lagunek gure kaleak 11 kolorez eta duinuz betetzen dituzten. Eta aldaketa handiak ere gure maitasuna azaltzeko mota guztietan. Bai ederrak, hortzadarraren koloreak. Sobre bailarines. Ides nos permitir, por facer en todo galego, ides nos permitir un pequeno recordo. Este me que tedes aí é Luis Bueno Sánchez, un galego, con moitos máis, miles de persoas que viñeron no seu día a traballar en Esquerrería. Este home beba Baracaldo, comprometido coa migración galega, socio do Centro Galego de Baracaldo, membro de directiva incluso, pero Luis deixounos hai unha semana. A súa filla, esta rapaciña que tedes aí, Arantxa, ten colaborado coa edición de Miña Nai as dúas primeiras veces, vamos, que esta é a terceira. Arantxa, por razóns que fáciles de entender, non está hoxe connosco, pero merecen ela, como se pai merece.
pero é unha rapaza, unha muller, chama Susana. Susana é sobrinha de Luis, pero Susana si temos a sorte que estamos connosco aquí. Sei que está un momento triste para ela. Pero non só iso, é que resulta que Susana ten unha filla que chama Aisea. E Aisea estaba a vela e tamén participou neste grupo. Cúmplese aquí, na realidade, o que de alguma maneira en miña nai, no este espectáculo, este Cusquisún, quixemos facer. 3 xeracións que se xuntan e que siguen. E, bueno, como isto non merece un final triste, porque a vida é tristura, pero tamén alegría, miña nai, que é un espectaculazo, non merece máis que un final feliz, pois nada, imos dar. Para iso tamén vamos a colaboración, vale? Adiante.